Boas tardes, noites a todas e a todos. Eu teño o placer de ser a primeira presentadora deste acto de ciclos de mulleres na historia, sobre o traballo das mulleres ao longo da historia. Bueno, pois nada, para min é un placer que estexa hoxe con nos Xavier de Euskadi, un dos directores da película que vamos a ver, que é Prohibido recordar, sobre a cárcere, sobre a situación ou a vida das mulleres recluídas na cárcere de Santurrarán. Tamén para min, como muller membra de Área Loura e feminista e activista da Marcha Mundial das Mulleres, é un placer telo aquí e coñecelo en persoa, xa que para moitas de nós as mulleres da Segunda República son os focos e as luces e as súas demandas ainda siguen vixentes en día. Por un lado, causame moito prazer falar da Segunda República e, por outro lado, pois dor e tristeza ver como xeración tras xeración as mulleres seguimos perdendo dereitos, porque se os demandamos é porque ainda non os temos, e seguimos perdendo todo tipo de axudas e de políticas que palíen un pouco a discriminación por xénero e a brecha salarial que sigue vixente no noso país, e con isto da crisis parece que vai a ser permanente, e se permite que continue esta situación. Pois, ademais de agradecerlle a Xavi que tiveran esa intención tan clara de visibilizar o que sabemos as mulleres que non é fácil que se visibilice, que é por aí en primeiro plano e algunhas das protagonistas, outras fillas das protagonistas, e que eso se xa coñecido e se expanda e se coñeza as xeracións despois, para min é importantísimo, como feminista e como historiadora. Tamén quería agradecer ao IEM por ternos convidado as mulleres de Realura e participar conxuntamente con nós neste ciclo de Mulleres na Historia, nun mes que para nosotras é un mes inabarcable por todas as actividades que desempeñamos, pero seguimos celebrando o 8 de marzo e seguiremos celebrando o 8 de marzo mentre nos quede un pouco de forza para facelo. E tamén agradecer a familia de Urania Mella, que está hoxe aquí con nos, Gabri, o seu bisneto, a unha familia que tive a sorte de coñecer e que manteño ainda moi boa relación. Podo decir que para min son ese grupo pequeno que teño dos meus amores en esta terra do Valmiñor, que me criei nela, e para min é unha terra moi dura, preciosa sí, pero durísima. Fun criada nunha situación decimonónica como muller, e non son feminista porque un día me levantara e se me ocurrira, son feminista desde que teño uso de razón e se me prohibía facer determinadas cousas por o simple feito de ser muller. Entonces, para min a familia de Urania Mella é unha luz neste decimonónico Valmiñor que parece que tamén temos para rato, porque non cambia nin para atrás. Cambiamos de século, pero no Valmiñor siguen gobernando as oligarquías que gobernaban, como decía meu avó, xa no tempo de Franco, e repetimos, non parece que non hai maneira de cambiar nada. Penso que Gabri quere decirnos algo. Hola, boas tardes. O primeiro, como non, agradecer tamén ao IEM estas xornadas, en especial esta de hoxe, xa que temos como tema central este documental no que tiven a sorte de participar porque, en primeiro lugar, tiven que acompañar a miña avoa aí a Santurrarán a grabación da película. Eso foi unha oportunidade de coñecer a un montón de mulleres e homes, fillos de represaliadas, que sin coñecernos de nada compartíamos aí unha emoción, compartíamos unha dor que incluso algúns non coñecíamos. É dicir, nos dolía nese momento, pero non sabíamos por qué. Vimos fotos, escoitamos as historias da xente, escoitamos incluso a mulleres que estiveran dentro ou que naceran dentro desa cárcere.
E realmente vos despertei dun sono. Eu sabía a historia da miña bisaboa, de Urania Mella, mas non era capaz de entender a magnitude da violencia que se exerceu naquel tempo, non? E realmente volvín un pouco tocado, volvín un pouco, bueno, pois, un pouco maior. Creo que crecín eses 2 días. Realmente hai que dicir tamén que o traballo desta xente, de xente como a eles, é indispensable hoxe en día, porque parece que se quere ocultar algo que foi moi triste, moi duro e que debemos lembrar, non? Entón, non vou a ser moi extenso. Para rematar, sí que quero agradecer o traballo de xente como a Xavi, agradecer o traballo tamén do Instituto de Estudios Miñoranos por traer aquí este documental e por facer o traballo que fan ano tras ano, día tras día, polo noso Valmiñor. E sobre todo porque co traballo de hoxe, si lembramos o que pasou hai pouco tempo, ben pouco tempo, poderemos evitar que se repita. Se mantemos viva a memoria, non pasará. Ahora Xavi vai a presentar el directamente aquí o documento. Bueno, perdonad por que hable en castellano, pero todavía no. Nada, bueno, yo no quiero decir mucho ahora, prefiero hablar después una vez que hayáis visto el documental, pero simplemente comentar que, bueno, hicimos el documental no solo para contar lo que vivieron pues cerca de 4.000 mujeres en la prisión de Saturarán, sino después el silencio que se les impuso, no solo en la dictadura, sino en la dicta blanda. Y nada, no sé, es que tampoco quiero hablar ahora demasiado, pero dar las gracias por invitarnos, por proyectar el documental, que es para lo que lo hemos hecho, para que la gente lo vea y intentar romper ese muro de silencio. Y nada más, bueno, luego hablamos, tampoco os voy a contar el final.